Bueno, pois por fin a dou pillado, que claro, levamos unha xornada de non parar aquí na Tasca do Liño, xa escoitáchedes pois a moitos dos protagonistas que estaban por aquí presentes, pero claro, eu tiña que charlar pois con quen me achegou a este mundillo e a esta festa, como era Lourdes. Como estás, Lourdes? Cansada. Cansada. Estou. Estás, Estar ¿no? estou. Bueno, temos aquí ademais a O meu neto. un heredero aí, Sí. Sí, sí. Ti crees que seremos capaces de achegar este tema do liño e todo eso? Eu creo que sí. Malo será, non? Entra na e Eu trabo. creo que sí, porque a nai vai seguir con isto, a boa mente tiña un pouco de folgo, vai seguir tamén. Vai seguir tamén. Entonces, pois eu creo que isto má moi. Entonces, eu creo que sí. Bueno, estamos grabando esta entrevista xa un pouco casi no final da xornada, non? Agora están os festicultores montando aí jaleo, despois virá a queimada como peche de festa, pero como te sentiches esta xornada, Lourdes? Pois sentíme arroupada, moi arroupada por todo o público, moi contenta, e outro ano máis, cando ves que merece a pena traballar, pois a ver, é que che dá forzas, dache forzas para seguir. Hoxe con todo o mundo falei un pouco desta xornada, da importancia que ten isto como homenaxe á muller, non? Porque eu creo que iso é o que hai que realmente valorizar por moitas razóns, non? Detrás desta festa están as mulleres rurais aquí de Insua, pero é unha mostra da importancia que sempre tiveron as mulleres en moitos dos oficios que coñecemos, Sí, sí, porque, a ver, no tema do liño, era casi, bueno, os homes axudaban algo, pero era casi exclusivamente traballo das mulleres. Elas, como digo sempre, levantábanse pola mañá cando o home, axudabanlle a darlle de comer ao gando, preparaban o almorzo, e logo despois, durante o almorzo era cando se ordenaba perdón, Nada, tranquila. o traballo do día, iban co home ao agro a axudarlle nos traballos, mentres o home viña co carro e máis coas vacas pola corredoira, elas viñan polo traveseo para chegar á carreira e preparar ao mellor o xantar, e ao mellor con un neno nos brazos, tal vez outro na barriga, e outro ao mellor pola mão. E atendían os nenos, atendían a casa, axudaban yo a me dentro e fora, e logo despois, na época do liño, eran elas as que facían a manufactura de todo eso. Na tasca preparábano, logo despois durante todo o inverno fiábano, e despois en delles quedaba o tema de cocelo, clarealo, e despois tecer. Porque eran elas as que vestían, como digo eu, a casa e máis a familia. Lembremos que nesta xornada o que aproveitamos é para coñecer cal é o traballo que hai precisamente detrás do liño, esa tasca do liño, coñecimos os diferentes procesos, vin a esa xa rapaciña que está seguindo os vosos pasos, aí o lado túa, pois mentras tascabas o liño. Falaba hoxe con varias persoas, non? Me chama moito a atención, porque isto sí que non che falei outro día cando falamos, pero me chama a atención que no século XVIII o liño en Galicia tiña unha presencia enorme, pero eu creo que por toda Galicia se traballaba co liño, se plantaba liño, etcétera, etcétera, non? Estamos falando dun fío que non é barato, dun fío que é unha calidade moi especial, pola que en moitos países se paga moito. Que pasou coas plantacións de liño en Galicia? Por que desapareceron? Quero dicir, porque hoxe por hoxe un se pode plantear tamén o feito de que se plante liño pois para exportar, por exemplo, non? Para vender afora, que exista moito máis valorado. Entón, que pasou? Pois eu non o sei, o que pasou non o sei. Eu polo que teño oído dicir que desde que empezou a chegar o algodón, e desde que empezaron a chegar tamén estas prendas que dicían que non facía falta moita plancha, que eran de tergal, que non sei que, pero esas prendas é que eran fío de plástico. Claro. Era fío de plástico puro e duro. Non sei, tal vez a comodidade, tal vez non o sei.
Claro, pero eu digo porque hai países nos que se traballa moito o liño, incluso países, creo que antes falábamos de que incluso para esos países como Francia, que plantan liño, ademais, e o comercializan ben comercializado. Sí. Non sei en que momento non se deron conta de que podía ser rendible plantar liño, recollelo e transformalo para vendelo. En que momento se perdeu esa perspectiva, non? Queres que me molle? Sí, claro. Sí, que me vou mollar. Suposto. A culpa de todo isto, sinto moito, teñen os políticos, dame igual do color que señan. Porque solamente pensan na rentabilidade xa. E iso non é. Por exemplo, agora están co tema do eucalipto. Que se o eucalipto non sei que se pa fibra que non sei cuánto, que... É que o eucalipto non lle sacas produción hasta dentro de 10 anos ou así. O liño podíaselle sacar produción todos os anos. Todos. E si se industrializa. Igual que fixeron os catalás, porque viñeron a Galicia daquela cando estaba en auge. O pano galego, que era moi apreciado dentro e fora das fronteiras, se daquela, eso que dixen antes, viñeron os catalás, colleron o modelo daqui. Eso non o digo eu, eso está en algún libro de historia. Copiaron o modelo galego e levárono para Cataluña. E daí a industria textil que houve en Cataluña. O que pasa é que eu penso que non interesa, porque hai grandes industrias, como por exemplo ahora Altri, ou Ence, ou algo así, porque queren logo ao momento a ganancia. E eu penso que esos que se levan algo. Eu sinto moito, pero quero ya a miña terra, e rebenta a alma que as teñan contaminando desa maneira, e que non se esteñan dando conta de que podemos producir outras cousas moito mellores, e que non contaminan, e que darían traballo aos mismos que traballan o eucalipto, porque os transportes serían tamén para esta produción, que tanto se lles enche a boca aos políticos do rural, que non sei que, pois que axuden, pero de verdad que non somos tontos. Son eles os que os están deixando morrer e os que nos están empuxando a que nos vayamos. Pero é moi curioso porque en Galicia temos un sector textil cando menos importante, non? Ninguén do sector textil galego apostou por cousas como isto. Eu que sepa, non. Bueno, sí, aí, bueno, está aquí, como lle chamaban, que dicía la arruga es bella, era un modisto de aquí. Modisto de aquí? Sí. Florentino, Elalí, non. Non, hai, como lle chamaban... A min aí que me pillas, É que agora non me acordo, pero sí que un modisto empezou a decir la arruga es bella, pero era polo liño. Claro. Pero ninguén máis apostou por este textil. Pois non. É unha cousa moi curiosa, non? A verdade é que sí. Ou é que non interesa, porque lles gusta máis que eles se leven a palma noutros lados. Porque eu sei que, por exemplo, Feiraco, que nos patrocinou o Xuleite, o que non lo deu para facer o cacho, esos traen ou traían, eu penso que seguirán traendo a semente do liño de Canadá e Francia para alimentar as vacas. Pero e a semente, tranquila, e a semente do liño que había do liño que se producía aquí se mantén de algún xeito? Alguén sigue tendo semente do liño de aquí ou xa non hai? Si, a nosotros deunos unha amiga miña do Centro de Formación Agraria de Crístamo, déranos semente de liño galego, que, a ver, se quere que diga ela onde o consegueu, pero nosotros deunoslo ela, e temos liño galego, que é ese cortiño, e que ten unha fibra moito mellor que o outro. E a ver, eu penso que se apostara por isto, igual que o cáñamo. Eu, para o noso obradoiro, sementei cáñamo. Traballase igual que o liño, e a fibra larga que ten, que no norte de Europa están empezando a utilizar na moda. Podíase apostar por iso tamén. A ortiga desa sácase fío,
Tamén se saca fío da orquídea? Tamén se saca fío. Estas plantas que hai sobre todo, bueno, ahora xa tamén as hai polo interior, que parecen aloe vera, Sí. que son grandes, parecen pulpos. Bueno, pois desas, tamén daí se saca o fío de pita. Se hai un montón, as que lle chaman yucas, que teñen uns pinchos que elas son moi fuertes. Todo o que sellan esas follas, como a planta que lle chaman lengua de suegra, unha cousa así, que hai nos xardines por aí adiante, deso sacase fío. Me pareceme interesante empezar a pensar tamén nun obradoiro dedicado a falar a todo isto, porque eu creo que é moi interesante. Eu creo que sí, porque tamén me parece que non conocemos nin mitad das cousas do que hai. E como non botemos mau das persoas máis maiores que saben do agro, o que falábamos o outro día, non fai falta estudiar para saber do agro. E a min dame pena cando din que van estudiar para facer non sei que na agricultura. É que se estuveran con persoas maiores non lles facía falta estudiar, que lles aprendían e ademais da experiencia. Pois tomade boa nota, tomen boa nota os que teñen que tomar boa nota, non? Eu creo que isto é importante, que hai que telo en conta e que non podemos olvidarnos de cousas. Menos mal que hai festas como esta Tasca do Liño, nas que nos permiten todavía ver pois as fiandeiras, ver as lavandeiras, ver, por suposto, que sodes expertas nesto do liño e descubrir un poquinho máis sobre eso. Eu creo que eso xa, polo menos, xa é un paso adiante importante, Eu creo que sí, pero algunhas veces tamén parece que se che baixa a moral cando ves que levas 16 anos e tens que seguir chorando á porta dos políticos para que che axuden a transmitilo, para que levamos 16 anos tamén loitando por unha aula de interpretación do liño onde poderan vir escolares, institutos, xente de excursións, conocer todo isto, porque lles gusta, porque eu vino tamén na exposición que temos nese outro lado, que nos la cedeu o Centro de Artesanía de Lugo, o Centrado, é unha exposición de cestería, como a rapazada miraba e lle chamaba a atención, é que os rapaces son así e son asá, pero é porque non nos paramos a enseñarles, porque un rapaz é o que nosotros queiramos que seña. Un rapazo que se escoita aí de fondo que dá gusto escoitalo, A que sí? Querida Lourdes, grazas por querer contar co Comer e Falar para estar aquí e contar todo isto. É un verdadeiro prazer, unha honra ser parte, neste caso, transmisora da vosa sabedoría. É un verdadeiro prazer ter estado aquí. Moitas gracias a ti. Bueno, ahora, se me permites, teño que deixarte porque teño que facer unha cousa aí fora, vale? Pero grazas, Lourdes, de verdade. Gracias a ti, José Manuel.